Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información na radio na Televisión Municipal de Cerceda nesta xornada, martes 23 do mes de xullo, un día de novo marcado polo bo tempo, sol, altas temperaturas, ou temperaturas de verán. Imos a falarlles hoxe, pois, de novo de festas. Lembren, este fin de semana e o sábado a festa do Cochiño, a festa gastronómica do Cochiño que imos a repasar. Tamén falaremos de que está aberto o plazo para anotarse as actividades culturais e deportivas e os cursiños de informática e de uso e manexo do teléfono móvil que promociona e promove o Concello de Cerceda ao longo de toda a temporada 24-25. Lembraremos que aínda quedan dúas quendas dos campamentos urbanos que organiza o Concello de Cerceda, están a tempo aínda de anotarse, así como para o campamento digital para nenos de 9 a 13 anos que organiza o Aula CEMIT. Falaremos de unhas axudas que poden solicitar, axudas individuais que dá o Concello de 300 euros para a atención de carácter biopsicosocial e tamén falaremos das axudas á natalidade que se poden solicitar. En canto a ITV de maquinaria agrícola, se pode pasar a finais desta semana e a semana que ven na Silva, no campo da Feira da Silva, ITV de maquinaria agrícola, e lembramos que sigue aberto o plazo e aínda hai orzamento para aqueles que queiran solicitar unhas axudas para obter o carné de conducir para persoas xoves. En canto ao tempo, as previsións para mañán siguen sendo de tempo anticiclónico, con circulación de norte-nordés, ceus prácticamente despexados e temperatura de verán. Este sábado que ven é a festa do Cochiño, a festa gastronómica do Cochiño, este sábado día 27 de xullo. Lembren que esta semana o xoves é festivo autonómico, o día 25 do Apóstol Santiago, e logo o sábado 27 é a festa gastronómica do Cochiño en Cerceda, no Acevedo, no Parque Acuático, Recinto Verde do Acevedo, Xardín Botánico, Paseo Fluvial, todo se vai a encher de carpas, de romaría, de música, de xantar, de veciños, de Cerceda, dos arredores, etc. Unha xornada especial que vai pola súa edición número 25, 25ª edición da Festa do Cochiño, que só se veu interrumpida por mor da pandemia dende o tempo que se creou. Decirlle que está aberto o plazo para reservar os tickets no viveiro de empresas ali mismo no Acevedo. Se poden retirar os tickets. Hoxe é o último día, ata as 9 da noite. Eses tickets que se retiren aí, tickets por ración de 14 euros, tanto de cochiño como de churrasco como de pulpo, teñen que retirarse os tickets ata as 9 da noite. Está aberto o plazo, hoxe martes 23, no viveiro de empresas de Cerceda, ali mismo no Acevedo. Decirlle tamén que todos aqueles que queren reservar un espacio para carpas para particulares, teñen este xoves, día 25 de xullo, a partir das 5 da tarde para reservar lugar, espazo para as carpas particulares que moitas delas se espallan por toda a zona verde, que ten xa o seu sitio establecido despois de moitos anos de celebralo nas súas carpas particulares, pero aínda así hai que facer reserva de espazo para carpas particulares. Sería este xoves día 25 de xullo a partir das 5 da tarde, ali mismo no viveiro de empresas de Cerceda. Edición número 25, donde, en canto ao programa, pois xa dende primeiras horas da mañán, durante todo o día, o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda amenizará todo o recinto acompañados de faíscas da Pontraga e da charanga Os Máquinas. Sobre as 2 da tarde é cando se empezan a repartir as racións tanto de cochiño, de churrasco como de pulpo. Racións, insistimos, a 14 euros e que ten a venta anticipada e reserva de sitios ata hoxe martes no viveiro de empresas de Cerceda ata as 9 da noite. Decir que tamén pola tarde haberá hinchables gratis para os nenos. A partir das 8 hai actuacións coas orquestas Los Satélites e París de Noia. Tamén haberá sorpresas e fogos de artificio. Todo preparado para que este sábado
se celebre a edición 25 da Festa Gastronómica do Cociño en Cerceda. E tamén hai máis festas no Concello, pero xa serían para o mes de setembro. Temos o Carmen Pequeno de Rodís para o domingo 1 de setembro, do que tamén estamos pendentes de saber xa o cartel, aínda que queda máis de un mes, ou igual que as festas grandes de Queixas. A Comisión de Festas da Parroquia de Queixas organiza os 7 e 8 de setembro as súas festas grandes en Queixas. E en Meirama as festas grandes serán o 13, 14 e 15 de setembro e despois continuará cas dores pequenas en Meirama o sábado 21 de setembro. Insistimos, a medida que se vayan achegando esas datas, as comisións iránnos pasando os cartéis co programa para nos darlle tamén difusión e que todo o mundo poda disfrutar destas festas patronais. Cambiando totalmente de tema, estamos nas últimas semanas, porque este mes de xullo está aberto o plazo durante todo o mes para anotarse as actividades deportivas e culturais que organiza o Concello de Cerceda ao longo da vindeira temporada 2024-2025. Actividades de todo tipo, as actividades culturais, clases de inglés, pintura, debuxo, pero tamén actividades deportivas de todo tipo, judo, patinaxe, natación, fútbol, hai tamén yoga, etc. Para anotarse a estas actividades, que ten un custe ao mes, teñen que facelo na planta baixa do Concello, no rexistro da Casa Consistorial ou por sede electrónica. E tamén está aberto o plazo para anotarse os cursiños de informática para nenos e para adultos e tamén para o uso e manexo de teléfono móvil. Os cursos de informática para nenos e para adultos son gratuitos e os cursos de informática para adultos tamén serán ao longo de toda a temporada e hai cursos, insistimos, que teñen duracións determinadas, 12 horas aproximadamente por cursos, donde os adultos aprenderán informática básica, procesador de texto, edición de fotos, etc. E os nenos, manexo do rato, xestión de arquivos, mecanografía, tamén procesador de texto, chat GPT, etc. En canto aos cursos de uso e manexo do teléfono móvil para adultos se vai a facer, o igual que no ano pasado, nos diferentes locais sociais que o Concello ten espallados por todo o Concello, donde hai demanda para elo. Van a ser seguro na Baixa de Cerceda, no local social, os mércores de 9:30 a 11, na antigua Escola da Silva, os venres de 10 a 11:30, en Cerceda, os mércores de 10 a 11:30 no Centro Cívico, en Encrobas, en Pontoxo, os martes de 10 a 11:30, en Meirama, na antigua Escola, de 11:30 a 1 os mércores, en Queixas serán os venres de 10 a 11:30, en Rodís, que tamén serán nas antiguas escolas, os venres de 10 a 11:30, ou igual que en Xesteda, venres de 10 a 11:30, e será, en este caso, en Xesteda, sería de 11:30 a 1, sería despois de Rodís, de 11:30 a 1, e sería no local social de Xesteda, no novo local social. Son talleres de uso e manexo do teléfono móvil. Insistimos, o interés por parte de moitos veciños de aprender de xeito gratuito os axustes básicos de un teléfono, chamadas, guardar contactos, volumen, brillo, tamaño da letra, fondo de tamaño, pero tamén axustos avanzados, como poden ser actualizacións, datos, wifi, bluetooth, sergas móvil para pedir cita médica ou saúde, ou tamén para sacar fotos, para uso de WhatsApp ou de redes sociais, mensaxes de texto, etc. Son gratuitas e se queren anotarse poden facelo xa se o desexan na planta baixa do Concello no rexistro ou pola sede electrónica. O aula CEMIT, o aula de informática, que dirixe María García no Concello de Cerceda, organiza un campamento digital para nenos de 9 a 13 anos que comenzará o próximo 29 de xullo e se prolongará ata o 9 de agosto. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Serían de luns a venres de 10 da mañán a 1 no aula CEMIT de Cerceda, no Centro Cívico, no que poden inscribirse xa. Hai plazas aínda vacantes, non moitas, de 8:30 a 2 ali mismo no Centro Cívico ou, si queren, no teléfono 644 52 99 90. Repetimos, este campamento de informática é gratuito, pero as plazas son limitadas. Falámoslles agora de axudas, porque o Concello de Cerceda convoca
unhas axudas individuais de un pago único de 300 euros para atención de carácter biopsicosocial a menores nesta anualidade 2024. Hai de plazo ata o 31 do próximo mes de outubro para solicitar estas axudas individuais de pago único de 300 euros para atención de menores con trastorno no desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelo. Se queren solicitalo, poden atopar as bases na páxina web municipal, poden solicitalo no rexistro na planta baixa ou por sede electrónica. E se teñen algunha dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68 polas mañás, que é o teléfono de servicios sociais. O igual que as axudas para natalidade. Son outras axudas, as de natalidade, que están convocadas dende principio de ano por parte do Concello de Cerceda, unhas axudas tamén de pago único de 300 euros por fillo nacido, por acollemento ou por adopción ao longo deste ano 2024. Esta convocatoria ten por obxecto establecer bases reguladoras para, en este caso, animar as familias, en este caso, a fixar ou fomentar o aumento da poboación no concello. Si alguén quere solicitala, ten ata o 30 de novembro para poder facelo, e para elo, na planta baixa no rexistro ou nos servicios sociais. E como decíamos tamén, o Concello de Cerceda ten aínda dúas quendas pendentes para realizar o campamento de verán de conciliación da vida familiar e laboral e para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo desta época estival. Dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e que teñen lugar de luns a venres pola mañán de 9 a 2, habendo un horario ampliado de 8 a 3, pois estes campamentos se desenrolan na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico e tamén con saídas ao Parque Acuático, entre outras. Recordar que quedan dúas quendas pendentes. Queda a do que comeza no día de hoxe ata o 6 de agosto, quedan plazas libres, de hoxe o 6 de agosto, e a última quenda do 7 de agosto o 21 de agosto. Hai plazas libres. O precio por quenda é de 50 euros para horario normal, e se queren horario ampliado sería de 70 euros, e segundo os irmáns pagarían 30 euros. Se queren anotarse, teñen que darse presa, facelo no Concello, na planta baixa, no rexistro. Agora ímonos a falar da ITV de maquinaria agrícola, porque do 26 ao 31 deste mes de xullo se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola en Cerceda, en concreto na Silva. No campo da Feira da Silva haberá unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para pasar a ITV de maquinaria agrícola do 26 ao 31 de xullo. Pola mañán e pola tarde. Se alguén quere, pode pedir cita previa, se quere, no teléfono 902 30 90 00, que ten custo a chamada, ou de xeito gratuito na súa páxina web www.sicitv.com. A Xunta de Galicia presentou unha nova convocatoria a principios de ano das axudas para facilitar a obtención dos permisos de condución nas clases B, C e D en Galicia para os xóvenes. Son unhas axudas para obter o carné de conducir que están convocadas e aínda ten orzamento, polo tanto se poden aínda seguir solicitando subvencións que se pretende mellorar a autonomía e mobilidade e empleabilidade dos xóvenes galegos que sexan menores de 30 anos. Os requisitos entre 18 e 30 anos é que teñen que levar polo menos un ano empadroados en Galicia e non estar traballando nin por conta propia nin allea. Teñen tamén que ter aprobado o permiso de conducir no momento en que solicitan a axuda, e esta axuda poden solicitala ata finais de ano ou cando remate, en este caso, o orzamento. Decir que está aberto o plazo, permanecerá aberto, mellor dito, ata o 30 de setembro. Ese sería o último día, 30 de setembro, ou cando se esgote o orzamento. De momento, aínda hai orzamento. Poden obter axudas dependendo do carné que se opte, por exemplo, de 400 euros para o permiso de condución clase B, 650 euros para o de clase C e 1.300 euros para o de clase D. Para acceder a estas axudas do carné, poden solicitalo a través da sede electrónica da Xunta, sede.xunta.gal, ou poden pedir axuda no Concello de Cerceda, nos servicios sociais.
Rematamos co tempo, mañán refórzase a circulación do nordés durante mañán mércores con excitación que agardamos ceus con poucas nubes en xeral e pode haber un banco de bretema ou de néboa matinal no interior. Polo demais, os ceus estarán prácticamente despexados, as temperaturas mínimas continuarán sin cambios, mentras que as máximas volverán a ascender lixeiramente. Os ventos soprarán do nordés en xeral, frouxos no interior e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, mañá voltamos a U2 na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Edís, na redacción que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.